Iso é certo. Pero bueno, tuveches ocasión de disfrutar da ascensión, estas cousas ou non? Bueno, pois iso, oye, iso é importante. Cando me digades, Sí? Bueno, pois, moi bons días e, como sempre, gracias por asistir a esta rolda de prensa coa que, ademais, pechamos unha semana na que o Grupo Popular, fixo e completou toda a tramitación para que no pleno da vindeira semana xuren ou prometan o seu cargo os, agora si xa podo concretalo, 9 novos deputados que integrarán este grupo parlamentario que veñen a sustituir os compañeiros que pasaron a ter responsabilidades no Goberno galego ou no Senado. A modo de recordo, simplemente lembrar que no vindeiro pleno vanse incorporar ao Grupo Popular como deputados Paula Mouzo, de Camariñas, Encarna Amigo de Cervantes, Nicole Grueira de Pol, José Luis Ferro de Celanova, Víctor Baladrón de Berín, Cristina Campero de Xinzo de Limia, Juan Manuel Casares de Ourense, Miguel Fidalgo de Vigo e Felisa Rodríguez Demos. Así que, pouco a pouco vaise completando a estrutura de goberno de Alfonso Rueda e, en paralelo tamén, a configuración do grupo parlamentario, que agora xa só queda a espera da decisión final do presidente para que os conselleiros que considera oportuno deixen a súa acta e se proceda, polo tanto, a incorporación dos novos deputados que pechen definitivamente os integrantes do Grupo Popular, alo menos neste comenzo de legislatura. Ademais desta xura ou promesa do cargo destes novos diputados, destes 9 novos diputados, idesme permitir que lembre as dúas proposicións non de lei que vai defender o Grupo Popular no pleno da vindeira semana con demandas urxentes e importantes ao Goberno de España. A primeira delas, a que ten que ver coa mellora das comunicacións ferroviarias da nosa comunidade, unha vez que esperemos, agora sí, que o Goberno Central cumpra a súa enésima promesa e finalmente os tan esperados trens Abril cheguen o vindeiro 21 de maio, tal e como se nos comprometeu. Así que volvemos a insistir ao Goberno de Pedro Sánchez para que dote a Galicia do número suficiente de unidades destes trens para garantir un servicio de calidade, competitivo e capaz de estender a todo o territorio galego a potencialidade que ofrece a alta velocidade ferroviaria que de momento só se pode disfrutar dende a cidade de Ourense. Este privilexio gustaríamos que se convertise nun dereito para o conxunto dos cidadáns de Galicia. Pero tamén lle pedimos ao Goberno Central que, unha vez que o Tribunal Constitucional recoñeceu que Galicia conta, como xa dicíamos que se pon de manifesto no noso Estatuto de Autonomía, con competencias sobre o seu litoral, proceda de inmediato a traspasar os medios materiais e persoais necesarios para que poidamos xestionar a nosa costa. E iso sí, coa intención de garantir un aproveitamento sostible dos recursos e o bo estado dos ecosistemas costeiros dende unha tripla perspectiva ambiental, social e tamén económica. Son dúas cuestións da máxima prioridade para o Goberno galego e para o Grupo Popular, por suposto, preocupados como estamos polo habitual desprezo co que o Goberno do señor Sánchez traza a Galicia e aos galegos, polo simple feito, a noso entender, de que non confían no Partido Socialista á hora de depositar os seus votos e confirman elección tras elección que é o Partido Popular a formación política máis votada en Galicia e a que prefiren os galegos para que continúen ao fronte da Xunta. Esta situación de desprezo que tamén estamos a sufrir, por certo, na distribución dos fondos europeos, como desgraciadamente vimos de coñecer o pasado mércores, cando o Ministerio de Industria e Turismo concedeu, na segunda convocatoria do PERTE correspondente, a metade do que tiña solicitado a planta de Estelantis en Vigo. É dicir, concedeu 20 dos 40 millóns de euros que pedira para o seu proxecto Estelantis, o seu proxecto de vehículo eléctrico e conectado. Resulta lamentable e intolerable que o Goberno de Pedro Sánchez sexa incapaz de repartir fondos europeos para proxectos industriais estratégicos para Galicia
e tamén para o conxunto de España, pero neste caso para Galicia, como é o caso de Stellantis en Vigo, e os datos nos remitimos. Dos 33.000 millóns de euros de pertes industriais que está a xestionar directamente o Goberno Central, soamente ten adxudicados o 30%. O 30% deses 33.000 millóns, e o que é todavía máis grave. A metade deses fondos europeos aínda están sen convocar. Esta falta de xestión dos fondos europeos por parte do goberno do señor Sánchez contrasta de maneira moi evidente coa eficacia que está amosando o goberno de Alfonso Rueda a hora de manexar estes cartos europeos. Este mesmo luns coñecemos que a Xunta xa ten adxudicados o 90% dos 1.097 millóns de euros de fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia que lle asignou o Goberno Central. Estamos a falar de que estes fondos xestionados polo Goberno galego xa beneficiaron a unhas 48.000 personas e a case 5.000 entidades e sociedades de ámbitos tan dispares como da mobilidade sustentable, as enerxías renovables, as políticas públicas de emprego, sanidade, digitalización, educación, o coidado das persoas ou a inclusión social. Creemos que queda demostrada a clara diferencia existente entre a xestión e a adxudicación que fai a Xunta destes fondos europeos coa que está a levar a cabo o Goberno Central, unha situación que creemos sería necesario mudar e por iso, dende o Grupo Popular, vimos de rexistrar unha proposición non de lei a través da que pedimos ao Goberno de España, en primeiro lugar, a transferencia da xestión directa dos fondos europeos de recuperación, en particular os do ámbito industrial, en cumprimento dos reiterados acordos adoptados no Parlamento galego, por certo, e, en segundo lugar, que Galicia poida xestionar, a través dun sistema de cooperación e cogobernanza, os fondos dispoñibles dos PERTE, de xeito que poidamos apoiar con maior axilidade e eficacia as empresas galegas nos procesos de recuperación e transformación económica. Dende o primeiro momento, dixemos que os fondos europeos representaban unha excelente oportunidade para transformar o sistema productivo de Galicia, en concreto, e de España en xeral, favorecendo o desenvolvemento dunha economía máis robusta, sostible e resiliente despois da crise motivada pola COVID-19. A mostra disto foi o interés, o empeño, se me permite, que desde o primeiro momento puxo o Goberno galego en xestionar con axilidade e eficacia estes fondos europeos. Unha xestión que incluso está sendo recoñecida polo propio Goberno Central a través do Ministerio de Economía ao situarnos como a comunidade autónoma española con maior porcentaxe de execución dos fondos europeos de recuperación. Un 72,7% do orzamento asignado, superando os 1.100 millóns de euros. Por certo, recoñecemento do Goberno Central que desminte os bulos de BNG e PSDG respecto da suposta incapacidade da Xunta para tramitar estes fondos europeos. Este feito que demostra que Galicia está na mellor posición para reiterar a súa demanda de que sexan as comunidades autónomas as encargadas de xestionar directamente os fondos aínda pendentes de transferir ou sen asignar, demanda que, como dixen, volveremos traer a este Parlamento galego para buscar o máximo apoio de todos os grupos parlamentarios. Nós, dende logo, estamos convencidos de que se Galicia ten unha maior capacidade de xestión e execución destes fondos europeos de recuperación, os axentes económicos, as administracións locais e provinciais e outras autoridades públicas e empresas poderán orientar as súas iniciativas e proxectos en liña coas necesidades estratégicas que son propias da nosa comunidade, que son propias de Galicia. E pola miña parte non teño moito máis que engadir, simplemente poñerme a súa disposición por se consideran necesario algunha aclaración ou algunha pregunta sobre outro tema que non abordásemos. Non hai nada? Cada día me explico mellor, o agradezo moitísimo. Vémonos no pleno entonces. Moitas gracias a todos.